festival. Hoxe teño unha sensación moi rara, Rita. Non sei a que te refires. Teño a sensación de que me esqueceu facer algo, pero non sei o que. Non te apures, xa te acordará o que era cando chegue o momento. Supoño que sí, pero non me acorda o que era. Non sei se era facer os deberes, ou limpar a casa, ou facer a cama, ou se era lavar a roupa. Non teño nin idea. Con tanto ensaio, o concerto desta noite vai ser fabuloso. E aparecerán a vernos todos os nosos amigos do Val. Como non van vir, Olga? Dixenlle a Mumu que mandase os convites hai varios días. Xa os tiveron que recibir todos sen problema. Agora é cuestión de agardarmos a que veñan. E na mentres aproveitar para ensaiar. Iso está bárbaro, Milo. Pero escoita agora a ver que che parece. Non soa nada mal. Como vai soar mal? Despois do moito que ensaiastes... E acordouche xa o que tiñas que facer? Claro, tocar a trompeta. Porque eu tamén quero facer un solo de trompeta. Agora toca a min. Dalle aí, Mumu! Ola, Milo. Ola, Olga. Ola, raíña, canto tempo sen verte. Como é que viñeches tan cedo? Como que tan cedo? Cedo para qué? Moito che gusta brincar. Sabes de sobra que esta noite damos un concerto para todos os animais do Val. Mumu enviou os convites hai unha semana. Pois eu non recibín convite ningún. Como que non? Rita, acordeime agora do que me esquecera facer. Oh, non me digas que che esqueceu mandar os convites para o concerto, Mumu. Tiña tanto que facer que fun adiando o de mandalos, funo adiando e funo adiando, e ao final esquecín mandalos. Mumu, como pode ser posible que non mandase os convites? Perdoádeme, por favor. Faltan menos de 2 horas para o concerto. E non vai vir ninguén despois de ensaiarmos tantos días. Eu teño unha idea. Agora xa tanto ten. É moi tarde. De tarde nada, Milo. Agora vou montar no tren con Mumu e imos de casa en casa, convidando a todos os nosos amigos para que veñan. Montan no tren connosco e en menos de 2 horas estamos todos aquí. Unha idea fantástica! De acordo, vosotras ide polos convidados que nós quedamos a preparalo todo. E Mumu, desta vez non me falles.
Olga, ti pensas que van dar feito? Estou segura de que van dar. Cando Mumu e Rita teiman en facer algo, non fallan nunca. Xa pasaron casi 2 horas. Non oíches? Xa se sente o tren. Xa están aquí, todos os seus postos, rapaces. Mumu, conseguístelo, grazas! Estades todos preparados? Eu nacín preparada. 1, 2, 3, 4.